Ola, chámome María e vouvos presentar un conto que se titula O cabalo do rei. Alá vamos. O cabalo do rei. Certo día aconteceulle un galego estando a servir o rei. O rei tiña un fermoso cabalo branco, que era o máis destro de todo o seu reino. Quería tanto, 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 que xurou que lle facería dano a aquel que lle dera nova que o cabalo tiña morto. Pois ben, coñécese que un día, mentres o cabalo parecía nun verde prado de herba, comezou a perder os fogos e caeu no chan irremediablemente. Pois ben, o andaluz foille dar a noticia á súa maxestade. Chorando polos camiños deu cun galego, a quen lle dixo: «Non te apures, meu amigo, deixa que eu lle dea a noticia ao rei». Pois ben, o andaluz dese xeito quedou máis tranquilo, mentres que o galego lle foi a dar a súa noticia ao rei. Saia, súa maxestade, o cabalo está tumbado no prado, éntranlle as moscas pola boca e sáenlle por debaixo do rabo, contéstalle a súa maxestade. Non será entón que o cabalo está morto? Ai, meu señor, eu de veterinaria non lle sei nadiña. E así remata este fermoso conto. Espero que vos guste.